de política falamos, claro. España vai a deriva e os nosos políticos non se preocupan de arranxar, só da tallada máis grande a sacar, ainda que para iso, o mismo diaño teñen que pactar. Unha coleta semella un toureiro, e as dúas orellas e o rabo pretende cortar. Xoga cas dificultades dos máis desfavorecidos, promete darlle aos pobres e quitarlle aos ricos. A quen quere enganar, só os seus propósitos pretende acadar. Alguna xente depositou a súa confianza no partido de Ciudadanos, pero pouco durou que logo desinflou. É que me dice o noso Mariano, de nada lle serviu unha saia da Soraya agachar, e agora ten que deixar de dar o seu lugar. E Pedro Sánchez non sabe a quen atender, se a cúpula socialista ou a súa muller. Tantas son as ganas de poder que ata a bendición do rei acaba de ter. Outro máis a chupar, España sin resolver e pactos a florecer. Cando van a entender que xa estamos fartos de tanto cacique ladrón e que no seu lugar queremos xente honrada, disposta a traballar e polo noso país loitar? Oe, a os teus ollos, bailar con botellas, disfruta con noso deste carnaval, na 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 na, carnaval, na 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 na. Hospital Novo acabamos de estrear, Álvaro Cunqueiro se fai chamar, tanto interese suscritor que ata as ratas o foron visitar. Pero a emoción que pouco nos durou, pois o parking hai que pagar, e se te descoidas, a nómina do mes tens que deixar, sobre todo se no parking de urgencias se che ocorre aparcar. Todo está moi informatizado e pasamos o tempo de espera entre códigos e números intentando adiviñar cal é a porta na que nos toca entrar. Moi grande o hospital, pero con unha distribución fatal. E os coitados traballadores todos os días fan unha morea de kilómetros en vano.